Imos camiño do Castelo de Cerveira, unha fortaleza inexpugnable a 1600 metros de altitude na Serra de Queixa. Bueno, xa chegamos á base do Castelo de Cerveira, agora imos a cometer a subida. Este é un dos sitios máis míticos de todo o macizo central e é unha das subidas máis duras de paseos a pé que hai en Galicia con diferencia. O bo é que paga a pena, porque o que hai arriba é un dos grandes segredos da arqueoloxía e da historia de Galicia. Bueno, xa estamos no cumio, chegamos ao Castelo de Cerveira. Estamos sobre a súa muralla, descomunal na súa anchura, e detrás temos a única porta visible do recinto, unha porta orientada ao sul e ademais que dá cara a uns cantís. A simple vista non se aprecia ningún camiño feito para acceder hasta esta fortaleza. Quen a fixo? Cal é a súa datación? Ou a función que tivo? Son algunhas das incógnitas que compre desvelar. O Castelo de Cerveira consta dun gran recinto amurallado, pero solo a parte sur e a parte oeste están protegidos por esa muralla, porque todo o que é esta banda norte en realidade dá a un gran precipicio.